O meu nome é Cristina García Salleres. Teño 15 anos, aínda que entro en nada vou facer os 16. Vivo en Alacant, pero eu sigo dicindo que son de Melide. Nacín alí, crieime alí está a miña familia, a que sempre botarei de menos. Iso non o cambia un cambio de enderezo. Antes era, non sei, o que os profesores chamaban alumna destacada. Soaba ben, non? Dende que son pequena, notei que as materias me resultaron máis sinxelas que aos meus compañeiros, que necesitaba menos horas de estudo, que conseguía os mellores resultados. Os profesores dicían que tiña facilidade. Eu non o vía tanto como facilidade, era máis ben que entendía rápido as cousas, e logo xa non tiña que repasar tanto. En Melide, iso non era un problema. Aquí, pois, supoño que cambiou. Sendo sinceros, este curso fun bastante mal. Non digo regular, digo bastante mal. En xuño vou ter que recuperar varias. Seguro. A miña nai non o entende, porque antes non pasaba. Pero é que nunca aprendín realmente a estudar de verdade, sabes? Cando todo che é fácil, non tes que aprender a pelexar coas páxinas. E agora tócame pelexar. E non sei pelexar ben. O que máis me está custando son as matemáticas. Moito. Antes era das que remataba os exercicios antes que ninguén e logo me poñía a debuxar nas marxes do caderno. Agora paso media clase mirando a folla en branco. Cando estou ali sentada, cústame concentrarme. O profe de matemáticas chamase señor Roure. É serio. Moi serio. Non berra ni nada diso, non. É máis ben o contrario, fala moi baixo. Case como se non quixese que o descoitasen moito. Pero cando me chama a min, sempre me chama a min cando estou distraída. Sempre. Os demais poden estar mirando o móvil por baixo da mesa e non lles di nada. A min, aínda que só sexa mirar pola ventá un segundo, pregúntame algo. Cristina, como se fose unha broma que só el entende. Bien, vuelve a sentarte. Ya lo intentaremos outra vez. Pero ese outra vez soa como se xa non creese que poidera haber outra vez boa. O peor non é iso. O peor é cando eloxo os demais diante de min. Por exemplo, outro día, o Xavi resolveu un problema bastante difícil e o señor Roure dixo: «Moi bien, Xavi, ese é o nivel que esperamos aquí». E miroume a min un segundo. Non dixo o meu nome. Só mirou. Pero sentín como se me dixese: «Ves? Isto é o que se pode facer cando se quere». Ás veces, pasa a lista e, cando chega o meu nome, fai unha pausa. Só unha pausa. Cristina García Salleres. Como se lle custase lembrar o meu segundo apelido, ou como se lle sorprendese que aínda estea na lista. E logo segue. Os demais non teñen pausa. Non sei, igual estuve exagerando. Igual son cousas miñas. Porque non me dixo nunca nada malo directamente. Nunca me insultou, nunca me chamou torpe ni nada. Só fai esas pequenas cousas. E eu cada vez teño máis medo de levantar a man. Antes levantaba a man, aínda que non estivese segura. Agora espero a que outro o faga primeiro, porque, se me equivoco, outra vez ese silencio. As miñas notas baixaron moito, non só en mates. En matemáticas suspendín os 2 exames, pero tamén en historia, en lingua e en moitos máis. Antes non me pasaba. A miña nai pregúntame que me pasa. Eu digo, estou cansa, eu cambio de instituto, necesito lentes novas, non sei dicir outra cousa. Como lles explico que teño medo de ir á clase de matemáticas? Como lles explico que ás veces finxo dor de barriga para non entrar? Non o entenderían, nin eu mesmo o entendo de todo. Supoño que é normal que un profesor queira que os alumnos vayan preparados. Supoño que é normal que me chame máis a min, porque antes era boa e agora non o son. Supoño que todo isto é cousa miña, que estou sendo sensible demais. Pero, cando saio da clase de matemáticas, sinto que peso menos, como se me quitase algo de enriba. E, ao mesmo tempo, sinto que me falta algo. Non sei o que. En Melide tiña unha profesora de matemáticas que me dicía: «Cristina, ti vas a chegar lonxe con esa cabeza». E eu cría nela. Aquí, ninguén me di iso. Aquí só sinto que xa non encaixo. Non lle contei isto a ninguén, nin sequera ao meu diario, porque se o escribo, faise real. Eu aínda quero pensar que é temporal, que mañá vai ser diferente, que vou entender todo de súpeto e o señor Roure vai dicir: «Moi bien, Cristina,
sen pausas, sen suspiros. Quero pensalo. Pero hoxe non o penso. Hoxe só quero ir para casa, pechar a porta e non pensar en números ata o lonxo. Buenos días, Cristina. ¿Sabes por qué estás aquí hoy? Cristina, ¿Qué, perdón? cuéntame lo que pasó. Yo entiendo tus preocupaciones, de verdad, pero está no está en nuestras manos. Esta es una acusación muy grave y no tenemos pruebas suficientes para abrir diligencias. Por cierto, sé que ya te lo habrán comentado los profesores, pero tienes que cuidar tu lenguaje. A mí me da igual lo que hagas en tu casa, pero ya no estás en Galicia y estar hablando gallego no es apropiado para el ámbito escolar. Y además es una falta de respeto hacia tus profesores y compañeros. O meu nome é Cristina García Salleres. Teño 16 anos, recén cumpridos. Vivo en Alacant, pero nací en Meridense. Un dato sen importancia, verdade? As miñas materias favoritas son todas as de ciencias, especialmente biología e matemáticas. Considérome unha boa alumna, adoito sacar sobresaíntes, pero non sen esforzo, claro está. O entorno é moi diferente ao que estou acostumbrada, pero a xente trátame ben. Gústame moito a miña clase e os profesores son dos que adoran o seu traballo. Resultame un pouco raro falar galego despois de tanto tempo. Mesmo creo que me olvidei un pouco, pero de algunha forma tráeme de volta a miña infancia. Non decidín aínda se isto é algo bo ou non. Supoño que ao final os cambios son inevitables.